Fito ou paso, finqueira, liñas de distancia e bolas e bolos de madeira de carballo son os únicos materiais necesarios para xogar os bolos de xove. Un deporte tradicional recuperado polo Concello hai xa 31 anos e que conta con moitos seguidores. En todas as parroquias prácticamente se xogaba este xogo, entón, cando decidimos recuperálo dentro do Concello, pois atopamos moitísimas facilidades. Ainda había moitos xogadores que, que conservaban a esencia do xogo pero iso sí, con algunha que outra mellora. E xa xogaba, tiña 13 a 14 anos. Sí, pero xogamos con bolos diferentes a estes. De toxo, deses de toxo, e unhas bolas de... moi grandes que eran de carballo, pero mal feitas porque non había con que facelas. Eu xa teño con xogado con bolas ir a, a Ribeira, ao, ao Pedreiro, e ver bolas redondas de pedra e xogarmos con elas porque non tíamos que nos refixeran e xogaban con esas. Pero non só nos materiais, tamén no xénero dos participantes que ascenden os 40. Xa xogaban meus pais, entón a mí sempre me gustou. Pero como era xogo de homes, non nos deixaban ir as mulleres. Pero cando empezaron a ir todos, outros tamén nos apuñemos. Entón dixemos, pois nosotros tamén vamos. En Xove existen hoxendía nove boleras e en elas onde transcorre a liga local que se xoga cada sábado entre os meses de outubro e marzo e que se divide en catro categorías que non obtén máis puntos nas 18 tiradas das que se compón a Liga, gaña pero todo ten o seu aquel. Home, hai que estar en forma para xoar aos bolos, e iso está claro, porque se estás moi gordo, moi gordo, xa non te vais, eu baixei 10 kilos. Hombre, en forma hai que estar, é unha pouca de forza e puntería, senón non, xogas. Se si non tes práctica, non pasala por riba, non xogas, pasa que todo é práctica. Ainda que este xogo tamén é motivo de algún que outro pequeno conflicto. Discutimos as xogadas que facemos. Entón, eles queren me enseñar a min, porque eu tamén tiño un fillo, e o fillo tamén xoga. Entón, dizme, é eh, que tú botas a bola moito por tal, botas por cual, tens que botar ali. E eu apoño a eles. Digo, eu gotoa como sei, e tiño que xogar eu a miña maneira. Entón, apoñámonos tamén unha actividade que é moito máis que deporte. A mí gusta porque é un deporte que eu vexo todos os veciños, os amigos, e todos da, en desde hai 40 e 50 anos. Entón, despois de xogar as bolos, pinchamos uns pinchos, e despois botamos a partida. Eu, pa min é unha alegría que cando estamos de descanso, de brau que non nos hai, oi, xa me tarda por volver aos bolos. Un deporte no que participan, en algúns casos, a vos, fillos e netos da mesma familia, e co que se garante a continuidade no tempo de parte do noso patrimonio cultural galego.